Ola, moi boas. Outra vez estamos en Couceiro para ver que libros nos recomenda María. Empezamos ou vamos a ver hoxe un que pon algo así como título Vidas Imaginarias. Vidas Imaginarias, de Marcel Schouw. Sempre teño problema cas pronunciacións, non sei como se che dan a ti Non as creas que moi linguas, verdad? ben, pero é algo así como Schouw. Algo así. Bueno, a cuestión é que este autor é un autor francés, autor, traductor e crítico literario. Ai, entón o apelido non sei se é moi francés, non parece, non parece así de entrada, o apelido non parece moi francés, pero bueno, Marcel sí, pero o apelido... Bueno, pois, a pesar de que é un autor prácticamente descoñecido, esta obra en concreto, Vidas Imaginarias, pois é unha das obras importantes da historia da literatura do século XX, realmente, porque el naceu alrededor do 1867, creo que é. Morreu a principios do 1900, e el, pois, o que fai son 22 biografías, pero vidas imaginarias. El tira da súa imaginación e o que fai é inventar esas biografías. Inventar a vida de xente coñecida? Non, ni siquiera son xentes coñecidas, porque se miramos o índice das obras, pon, por exemplo, Lucrecio, poeta; Sétima, esconxuradora. Hai de todo un pouco. Angioleri, poeta resentido. Así que inventa as personaxes, pero inventa tamén a súa vida, non? E inventa tamén o seu oficio. Efectivamente, por iso digo, inventa as personaxes e máis toda a biografía. Trátase, bueno, está editado por Aira, que é unha editora pequeniña que está aí empezando a ver a luz. Pero está moi coidada. Pero está moi ben, efectivamente, son 22 biografías e cada unha delas está ilustrada por un ilustrador distinto, non? Pero xente pois tan coñecida como Dani Padrón, ou Nuria Díaz, David Rubín, o sea, son xente xa contrastada, non? Entón merece a pena ver o libro e ler o libro. É unha edición moi bonita. E ademais non temos por que leelo de corrido, senón de vez en cando... Sí, claro, as biografías podese coller cada vez unha. O autor basease moito, pois, as súas fontes beben moito de mitoloxía, de historias sobrenaturais. E a quen lle podíamos recomendar o libro, pero a xente maior, a nenos, a mozos? Non, eu creo que isto xa non é para, bueno, xuvenil, digamos, a partir de aí, eu creo que a partir de 15 anos ou así, tendo claro que son biografías inventadas, imaginadas, por decirlo de algún xeito, o das idades a día de hoxe é moi relativo, sacando os pequenos de todo, que ainda non saben casi ler, pero ainda así non é o mesmo, é dicir, rapaces de 6 anos levan libros de 4 e rapaces de 4 levan libros de 6, non? Entón agora xa non é como antes, que estaba como máis pechadas as edades, pero publicábase para unha determinada idade, se tiñas 13 anos non podías coller un libro de alguén que pudera ler algo de con 15, non con 18. Pero agora sí, eso cambiou moito, Así que... Depende da madurez de cada un. Sí, tamén, efectivamente, depende da madurez e non só da madurez, sino tamén de se lle gusta ler máis ou menos. Tamén ao mellor entende perfectamente o texto por idade, pero se non lle gusta ler, aburrese antes. Pero hai que animar a xente a que lea. Claro, pero quero dicir eso, que das idades tamén... Vidas Imaginarias, eu creo que merece a pena, verdad? Está moi ben. Vale, pois xa saben, Vidas Imaginarias, da editorial... Aira. Aira.